de masas bellas que resistieron funcionando e que son, fueron capaces de albergar o que hoxe en día alberga. 100 hectáreas novas de masa rural constituídas por un 20%, 25% de carballos de 4 metros de alto, de 5 metros de alto, non é comparable con 100 hectáreas pues, de un bosque donde o que dominan son carballos pues, de 200 anos ou 300 anos. Non se pode comparar. Entonces, cando as estadísticas a pelo dicen creceu 55% as masas arboladas autóctonas en Galicia, pues non o sei. Non o sei, porque por la técnica cartográfica e como funciona, pues, seguramente haxa unha proporción de árbol importante para entrar en outras consideracións. Pero, desde logo, non é comparable. O que vai a pasar con esas masas? Pues non o sei. Non hai prácticamente estudios de como funcionan, nin de que vai a pasar con elas. Non temos unha rede de estacións, de lugares donde poder a monitorizar e ver e poder predecir. É unha lacra importante. Creo que Pedro Lagán quere comentar. Sí, sobre a rede, isto un matiz. La expansión de la vegetación por abandono del campo, lamentablemente también es un efecto negativo y muy severo, porque lo que se expande no son solamente bosques, es fundamentalmente matorral y ocupan zonas cultivadas. Y la biodiversidad que ha llegado a nosotros es una biodiversidad adaptada a un territorio que lleva más de 4.000 o 5.000 años intervenido por el ser humano. De manera que la vegetación es expansiva para digamos, ha coevolucionado con una presión enorme de herbívoros que la mantienen a raya. A los herbívoros, bisontes, uros, caballos, los sustituyó el ser humano desde la revolución neolítica. Y de repente ahora, la nada. De manera que esas cestas, toseos, silvas se expanden, de manera que es un impacto negativo más. Por una parte está la intensificación de la agricultura, suprimiendo setos vivos, suprimiendo diversidad paisajística, pero por otro, perdiéndose ecotonos y medios humanizados que han llegado hasta nosotros simplemente por la capacidad expansiva del matorral por encima de las masas arboladas. Bien, Pablo, sin la que todo contra. A ver, Pablo, sí. Tengo las cosas que un poco están para centrar. Había que diferenciar claramente lo que son formaceos naturales y formaceos naturalizados. La cartografía ambiental no. Si podemos valorar cambios de cobertura, pero esos cambios, si no os calificamos o os evaluamos, pues nos podemos dar erros. Porque no me lo decía antes, evitar un bosque medio, que puede tener una edad mínima de media de 150, 200 años, que una recuperación de un bosque de 10, 15 años podamos ver. ¿No? Eso por un lado. No es cuando hablamos de bosques. Cuando hablamos de cartografía ambiental de bosques, hablamos de una unidad de continua de más de 50 hectáreas. En Galicia, cuando ya aplicamos eso, es que no nos quedan bosques, tenemos bosquecitos. Entonces, los bosques no se incrementan, los bosques pues, estamos metiendo los aserraderos, es lo que estamos haciendo con ellos. Los grandes bosques están desapareciendo. Que después surjan por ahí pequeños esbozos, eso habrá que contarle a nuestros bisnetos que serán, pero a día de hoy no podemos saber qué es eso. Paso mesmo con as mantoleiras. De mantoleiras hai para falar, porque debe ser a cousa máis diversa que temos en Galicia. É o máis antigo que temos, o máis biodiverso. A maioria das especies endémicas viven nas mantoleiras, en determinados tipos de mantoleiras, nas brecheiras, non en todas. Entón, tampouco endemoniemos, poñamos algo afecto negativo a mantoleiras. A diversidade do Pleistoceno, pois en Galicia, como no resto de Cantábrica, pois estaba vencellada tamén esa mantoleira. O registro polímico de fai 6.000 anos deixa así claro. Non había a formación estepa que tiñan os seus territorios. Por tanto, son elementos propios do noso país. Que cando abandonamos un medio agrícola, que non ven aí, evidentemente, non vai ser un brezal, pois un brezal, xa entendemos que un bosque, están falando de unha edade mínima, de 100 anos, 150 anos, para que este estabilizado, unha matorral nativo, pois tamén ten que pasar ao menos 50, 60 anos para que esteña igualmente estabilizado. Por tanto, o abandono pode ser negativo en certos casos, pode ser positivo en certos casos. Había que evaluarlo en caso por caso, non ter tampouco unha visión global do asunto, porque podemos levar a facer cousas que se sean despois non me dá. Carlos, sí, eu quería facer unhas matizacións a maiores porque penso que pode ser interesante facer. Entonces, a primeira cuestión sería que no, a nós en Galicia non nos quedan bosques virxes. Non temos bosques virxes.
pero temos sitios que levan sendo bosque moito tempo. E entón teñen unha madurez estrutural e funcional enorme que se manifesta na súa capacidade de conter biodiversidade. Iso non é capaz de facelo unha zona de recén regenerada ou regenerada desde hai 10 ou 20 anos. Non? Aí, a que non temos bosques biches, hai un concepto para referirse a este tipo de bosques que si temos que son bosques antigos, bosques vellos. E iso son os auténticamente relevantes. Cando se di que está aumentando a masa forestal e a superficie forestal, é que se está facendo desde unha visión exclusivamente productivista. O que está aumentando é a acumulación de madeira. Pero un bosque non é solo para producir madeira. Os bosques máis valiosos, desde o punto de vista da conservación, son bosques vellos nos cales a destrucción de biomasa é, por lo menos, igual á acumulación de biomasa. É dicir, desde o punto de vista productivo, sería un absoluto desastre. Pero desde o punto de vista do seu valor de conservación, son os máis valiosos de todos. Si estos bosques vellos os destruímos, os bosques novos que aparezan nunca poderán incorporar a riqueza dos vellos que xa non poden transmitirse a riqueza biológica que teñen. De maneira que poden chegar a ser valiosos no futuro sempre que teñan moi próximos a eles bosques vellos ben conservados. E a outra cousa que é importante que dixo Pablo, que tamén neste país, porque temos unha gran extensión de matogueiras, pero que moitas delas xa foron destruídas polas plantacións forestais, con exóticas, tendemos a pensar que iso non vale para nada. E iso é auténticamente aberrante. Entón, fai que desde o punto de vista da xestión ou das decisións políticas se considere como algo que carece de valor, cando ele xa acaba de explicar o enorme valor que ten. Rematamos aquí o acto. Creo que tú que quere pecharlo. Quería decir unha cosa para que xa, vale, que a reflexión sobre ela. Galicia ten un ecosistema único no mundo, que é o ecosistema da ría. E non temos ninguna ría protegida. O máis parecido a ría son os cerros. E aquí non hai, supoño que non existe político no PP, no PSOE, ni no Bloque, que se atreva a facer semelhante cousa. Pero non hai ninguna, ni pequena, ni nada. Pues con esta mensaje preocupante, deseamos suerte. Muchas gracias a todos. Gracias.